Elevaremos o país cara a un futuro mellor. Gracias, gracias por vir. Agora, se queredes, podedes preguntarme o que queirades. Eu. Sí, hola. Hola, que tal, boas tardes. Eu son María Virtudes de Galiñanes. Eu queria preguntarlle que van facer vostedes co tema da FP. Porque eu teño unha neta que se chama Jessica, non sei se a coñece vostede, que a pobre xa cambiou de ciclo non sei cantas veces. E non o dá acabado. A rapaza vai ter 36 anos e vai estar sen acabar a FP. Eu quero que o poñades máis fácil. Tamén no meu edificio, a avenida de señorío número 23, hai derramas continuamente. E o que quero é que poñan un teito de gasto de derramas comunitarias que interveña a UE, ou a ONU, ou a UNESCO, ou quen faga falta. Que se un ano hai que cambiar o tellado porque chove dentro, que se o ano que ven hai que facer unha rampla. Da outra banda, quero tamén que poñan un límite ás horas que podemos pasar os avós cos rapaces, para evitar a explotación a que nos estamos vendo sometidos, e eu penso que moitos estarán de acordo comigo. Eu propoño, por exemplo, 10 horas semanais, e quero tamén que nos dean vacacións pagadas, seguridade social e a remuneración monetaria ou en especies. Por exemplo, a mí se me dan en especies de percebes, de lira ou de aguiño. A min váleme. Moitas gracias.